Dende hai anos, en moitas cidades de Europa e de España contan con vehículos polas rúas que se poden alugar en calquera momento. Un sistema que se instalará de forma pioneira en Galicia nos concellos de O Grove e Sanxenxo. Breogán Mobility porá a disposición dos usuarios 80 motos eléctricas nestas vilas. Que es un producto de motosharing, de motos eléctricas, para poder moverse por el Grove y por las zonas de aquí, de la playa, y que la gente pueda alquilar las motos eléctricas por horas o incluso por minutos, moverse de un sitio a otro sin contaminar, sin hacer ruido, una manera muy limpia y muy silenciosa de poder moverse por la zona. A maneira de utilizalas é moi sinxela. Os usuarios descargan a aplicación de Breogán Mobility e unha vez rexistrados poderán facer uso destas motos. O traxecto pagarase unha vez rematen a viaxe. Reservo la moto, la arranco, ¿vale? Tengo diferentes modos de conducción, un modo custom y un modo estándar, para poder ir más rápido o más despacio. Llego hasta destino, siempre dentro de lo que nosotros llamamos geofence, que es la zona donde la pueden dejar, y por supuesto bien aparcado, siguiendo las normas del concello en el que vayamos a dejarla. Se deja bien aparcado, se le hace una foto a la moto para comprobar el estado de la moto y que esté bien aparcada por si tuviéramos alguna multa o alguna cosa, y en ese momento el viaje quedaría cerrado y ya podría venir otro usuario y volver a cogerla. Dende O Grove sinalan que este programa adáptase ao modelo que queren para a vila, un sistema de mobilidade que respeta o medio ambiente. Sanxenxo e O Grove volven a colaborar nun proxecto totalmente innovador. Estamos a falando de unha mobilidade que ademais ten outro componente para nós moi destacable, como é a sostenibilidade medioambiental, o respeto polo medio ambiente, a ecoloxía. Son motos compartidas que, como ben podedes constatar, pois teñen unha carga, son motos eléctricas, polo tanto non contaminan, non teñen ruido e nos van a facilitar esta mobilidade. A presentación contou como padriño co campión do Tour de Francia Óscar Pereiro. O ciclista destacou as posibilidades de mobilidade que ofrece este sistema. El movimiento en moto es espectacular, sobre todo cuando estás en plan de trabajo, vacaciones, etcétera, etcétera. Y si lo puedes hacer sin ruido y con unas facilidades tan grandes. Yo estoy especialmente contento porque yo he probado este sistema en otras ciudades de España, en Madrid, por ejemplo, y es una pasada. No concello do Grove, os puntos para a recollida destes vehículos estarán na estación de autobuses na Illa da Toxa, en San Vicente e na Lanzada. O sistema poderá moverse a outros concellos para determinados eventos.